O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijó, reivindicou os valores que a bandeira o deporte deu grazas aos premiados por contribuir a construir unha marca de país baseada no esforzo e na capacidade de superación. Feijó fixo estas declaracións durante o ato de entrega dos premios do deporte galego da temporada 2015. Estos premios, en definitiva, recoñecen o mérito dos nosos deportistas, o mérito dos valores e das bandeiras con que se envolven os nosos deportistas, a bandeira de Galicia, a bandeira de España, e grazas a todos os premiados por construir a marca dun país. Cando un sube a un pódio, lle galego, está construindo a marca de Galicia. Cando un participa nunha final, está construindo a marca do país. Cando un equipo gana unha competición española, europea ou mundial, está levando a marca de Galicia por resto das canchas de España, de Europa e do mundo. E hoxe podemos presumir efectivamente dos grandes resultados acadados polos deportistas galegos. Nesta liña destacou que Teresa Portela, Susana Rodríguez Gacio, Javier Gómez Noia, Martín de la Puente ou Daniel Pérez Morales levaron o nome de Galicia polo mundo enteiro, o igual que tamén oficiaron o Club Balonmán Mecali Atlético Guardés, o Club Ourense Baloncesto e o Darling Racing Chapela, que conseguiron facer das súas vitorias éxitos de todos. Así mesmo resaltou o labor do Club Ciclista de Maceda, que demostra que en Galicia temos canteira. E as trasectorias de Adrián Ben e Miguel Albariño, dúas promesas do deporte que darán moito que falar, afirmou. Feijó destacou que Galicia está en forma. Non en van a comunidade pasou de ter 243 deportistas de alto nivel en 2009 a 355 este ano. No deporte do día a día, compre destacar que entre 2007 e 2014 a práctica de actividade física se incrementou en máis de 15 puntos.